Dis que hoxe foi o Día Internacional do Alzheimer. E é un día que para min é moi triste, porque todos os medios que din iso, que hoxe é o Día Internacional do Alzheimer, non fan máis que recordarme que as miñas dúas avoas, tanto materna como paterna, morreron desa enfermidade, que non sendo a enfermidade máis desastrosa e máis calamitosa que hai, é, para min, unha das enfermedades máis tristes que existe, porque trátase de que o que a sofre perde a memoria. Esquece todo o que é. E nas poucas momentos de lucidez que se dá conta, súfreo, porque dáse conta de que non recorda moitas cousas, de que esa persoa que a está coidando non sabe quen é. Ela non sabe quen a está coidando, pero sabe que está enferma. Entón, é un día triste, pero é un día tamén para recordar e para que todo o mundo poña o seu grauiño de area en loitar contra esas enfermidades, contra as demencias e concretamente contra o Alzheimer. Nada máis, esa é a miña opinión de hoxe. Apertas.